O vindeiro mércores 29 comezará na Illa da Toxa o terceiro foro da Toxa, un evento no que participarán políticos e empresarios de gran relevancia no país. O foro preséntase como un evento académico e de debate para compartir experiencias, pero dende o BNG mostran a súa desconformidade coa celebración deste foro. O que agocha é a intención de deseñar e decidir o noso futuro fora das institucións democráticas. Durante 3 días reúnense estes representantes da élite política, económica e intelectual, banqueiros, xefes de goberno, presentes e pasados, para afinar as súas estrategias de dominación e explotación da maioría ao servizo dese poder dominante. O BNG tamén critica a escasa participación das mulleres no foro e denuncia que a denominación de Foro de la Toja en lugar de Foro da Toxa incumpre coa Lei de Normalización Lingüística e falta ao respecto a Galicia. Deste foro que vulnera a Lei de Normalización Lingüística e pretende branquear ao capital depredador, que non quedamos calados diante desta copia casposa a imaxen de Davos ou Bilderberg, desta copia casposa de cónclave de excelencia, que o que é unha exacerbación do neoliberalismo máis salvaxe e machista, e que ademais practica un total desprezo pola nosa lingua e toponimia. Por estes motivos, o BNG comezará a mobilizarse en contra da realización deste foro e o fará en 2 eixos de acción. No Parlamento, exixindo a Xunta que inste aos organizadores a que respeten o idioma e nas rúas con manifestacións. Que cumpla a súa obriga de facer respetar a lei e exixir que o nome que se utilice sexa a Toxa, que lonxe de apoiar este foro, que aproveite a súa presenza nel para reclamar un cambio de rumbo deste poder económico e rematar ca estafa bancaria e co expolio enerxético. O evento terá lugar do 29 de setembro ao 1 de outubro. Para as mobilizacións sociais, o BNG traballa con outras organizacións para establecer as diferentes actuacións a levar a cabo.